10.000 pasos en 24 horas son unha boa meta, pero o que realmente é de campeonato son os 100.000 latexos diarios do teu corazón. Ese músculo perfecto que se acelera con cada «Veña, guerreira!». Resistes pinga a pinga ata os 2 litros de suor que perdes en cada adestramento. Sentes todos os ti podes, os músculos activos e o alento da túa fala. Avanzas con toda a forza dun equipo que ten lingua propia. Escoita o ritmo sincronizándose baixo as rodas, na auga, sobre a pista, bombeando vida a través dos 96.000 kilómetros de vasos sanguíneos do teu corpo, o suficiente como para dar máis de 2 voltas á terra e volverte erguer. Veña, celebra o triunfo, sostén os 300 gramos do teu corazón, o mesmo peso que a raqueta que herdaches ou aquel balón que foi fora do campo e nunca máis. Lembra que és referente, volve á lingua, adestra, sinte a emoción de superarte, os logros do compromiso, o orgullo de crear canteira e pertencer a un equipo. Move, xuta, defende, comparte, nada, pedalea, xira, fala. Ficha polo galego.